A cadela vive, acompaña o invidente chantadino Carlos Taboada onde queira que vaya. É un dos 34 animais que traballan no noso país, adestrados pola ONCE, que no Día Internacional do Can Guía reclama o dereito de acceso destes animais a todo tipo de establecementos, con especial fincapé nos hostaleiros. Este é o terceiro can que teño, e cando empecé co primeiro, sí que é verdad que os restaurantes, incluso taxistas e tal, había bastante rechazo. Hoxe xa, ao ir pasando o tempo, a xente xa vai conocendo moito, sobre todo pola divulgación, por exemplo, como hoxe, moitos carteles que se poñen de perros guías e informes, moitas campañas que se fan, pois a verdad que xa se vai tendo menos trabas. Por lei, porque xa por lei, pero aparte por empatía, por educación, por sentido común. Un perro guía é unha prolongación do propio invidente, non? Entón, bueno, aparte son animais que teñen un comportamento exquisito, e xa digo, pois non se lle pode impedir, poden entrar nos establecementos de hostelería e no Vaticano, se fai falta, na Catedral de Burgos tamén. A focense Raquel Marqués tamén é usuaria dunha cadela guía da ONCE chamada Estela. Con ela viviu nos últimos 7 anos varios incidentes por non lle permitiren a entrada ao animal en distintos negocios. O último caso que se me deu foi fará un mes ou así en Ribadeo, nun bar, nunha cafetería, na que se me puxo problemas para entrar. Bueno, ao explicar que era un can guía e demais, pois sí que é verdad que bueno, entraron en razón e púdeme sentar e tomar algo ca amiga coa que iba. Pois non é agradable porque ese sitio xa está... non te sintes moi cómoda. Entonces, bueno, pois é un sitio que descartamos para ires a tomar algo. Despois, en outros establecementos de hostelería, pois pola Mariña sí que non me pasou nunca. Sempre me deixaron entrar en todos os establecementos. Con naturalidade, porque, bueno, ela xa era cliente de sempre e pois o máis natural do mundo. É dicir, somos cans además que están moi ben educados e que sabemos que están prestando un servicio co cal, pois bueno, sin ningún problema. Os hostaleiros galegos lembran que é do obrigado cumprimento permitirlle o acceso aos cans guía aos establecementos do sector. Do contrario, estáse a cometer unha ilegalidade que pode implicar unha sanción. Nese caso, tratar de razonar e se non razona, pois se o cree convinte, pois chamar ás forzas e corpos de seguridade do Estado ou a policía local e nada máis, o sea, como calquera outra infracción, porque eso é unha infracción, é un atropelo, non? É un atropelo non deixar pasar os cans guías co seu propio guía, obviamente. En todo o ámbito estatal son uns 900 os animais que lle serven dollos ás persoas cegas. Así é todo, aínda son necesarios máis cans guía. Porque hoxe mesmo a espera na escuela en Madrid é alrededor de 3 anos, inda que probablemente se retrase, este un poquinho máis retrasada por culpa da pandemia. Faz todos os papeles hasta que chegan á escuela, despois tardas polo menos 3 anos en que che concedan un, excepto se eres repetidor, claro. De feito, sei de boa tinta que fai uns anos, poucos, a ONCE invertiu en mellorar as instalacións, ampliálas, en contratar máis persoal para poder axilizar todo o tema dos cans guía na Fundación ONCE do Perro Guía, pero sí que é verdade que non é suficiente. Nos seus 35 anos de historia, a Fundación ONCE do Can Guía facilitoulles ás persoas cegas máis de 3.700 animais para mellorar a súa autonomía.